Dende o mes de novembro, a Asociación de Pensionistas El Enjambre está a celebrar en Chantada numerosas actividades que completan os habituais bailes. Os xogos e concursos con globos e ovos son outras das opcións que entreteñen e manteñen o corpo e a mente activos. En primer lugar, darlle moitas gracias aos socios que non se deron de baixa, que dicían que coa crise ao mellor que se daban de baixa, pero non, gracias a Dios, non se deron. Agradecerlle tamén aos novos socios, que empezan a vir moitos socios, que iso mantense de socios, entonces agradecerlle a todos. E despois dicirlle, porque ao ser maiores a cabeza traballanos todo para o que non debemos. Entón hai así un grupo de maiores que dice que nos vai cerrar o Enjambre, que nos vai cerrar. Non, o Enjambre non cerra. Hai moita xente boa por o mundo que colabora, non cobra nada, e o Enjambre non cerra, porque se cerra o Enjambre, para onde vamos? Estes días, a asociación prepara un acto moi especial que terá lugar o sábado a partir das 5:30 da tarde e que consiste nunha homenaxe a Félix, un dos fundadores do colectivo. Este sábado 18, farase unha homenaxe a Félix, que foi un dos que fundou o Enjambre. É único, por desgracia, que está libre, entón queremos yo facer libre, vivo, queremos facer yo en vida. E pedirlle a todos os socios que saben que o Félix traballou e traballa moitísimo por o Enjambre, que ese día que estuéramos todos con el, que era o menos que se lle podía facer. A parte de que habrá moita festa, irán os cantares do Asma tocar, irá a rondalla, e gustaríanos que fora un día especial para el. Pero a axenda de actividades especiais non remata nesta homenaxe e a asociación ten prevista xa a celebración da comida de Entroido para o vindeiro 16 de marzo. O martes de Entroido será un día tamén moi sinalado, non que se levará a cabo un concurso de disfraces no que se premiarán os máis orixinais. A pesares das dificultades de financiamento, a asociación traballa por manterse activa e non corre o risco de desaparecer, algo no que quixeron incidir os seus maiores colaboradores. Quero dicirlle tamén a moita xente que está preocupada por os cartos, que toda a xente que colabora gratis. Non cobra nadie. Non cobra nadie. Os cartos que se cobran son para pagar os recibos. A Asociación de Pensionistas non recibe axudas da Administración, salvo algunha do Concello que nos últimos tempos se ve con retardo por mor da crise. Sen embargo, somos moi activos, somos moi positivos e digoche que isto vai adiante con seguridade, vamos. Lonxe de mermar, a asociación crece en número de socios e actualmente conta con máis de 175. Na última tempada foron moitos os que quixeron unirse ás actividades impulsadas polo colectivo. Porque ven na tele que hai moitas cousas, entón ese é o bo de vir á Tele 20, que ven as actividades e dicen, ui, que ben están pasando, eu tamén vou pa ali.